Nos últimos 20 anos en Galiza, dende que pasou o Prestixio día 13 de novembro, esa hora tráxica na que en varios días o goberno tratou de ocultar até que o chapapote chegou ás portas das casas, até que chegou a conciencia, foi fundamental a existencia dun movimento social que xurdiu precisamente de ver ese engano, de ver esa frustración, de ver esa necesidade de denunciar o que estaba pasando nas costas galegas e o que estaba pasando tamén por parte dun goberno que estuvo ausente até que se denunciou o problema en Europa, até que saliu a xente nas rúas e, sobre todo, até que en outros sitios do mundo se estaba falando dun problema que non se falaba ali, non? Ese movimento chamouse e chámase, porque aínda está vivo, nunca máis. Está vivo porque as reivindicacións siguen vixentes e porque hai cousas que aínda non se fixeron completas. E hoxe temos aquí dous representantes que estiveron aquí hai 20 anos, siguen igual de xóvenes, a verdade, siguen igual de xóvenes, que foron fundamentais nese movimento xunto con outras moitas mulleres e homes e que estiveron aquí 20 anos pedindo precisamente que se adotaran medidas europeas, denunciando aquela situación de desinformación, de ausencia dun goberno, pedindo que a Comisión Europea se implicara, como así foi no cambio de legislación posterior, e ao mesmo tempo dando unha lección ao mundo, que este Parlamento tuvera que legislar sobre un caso tan dramático, e eles son, e teño moita honra de que estedes hoxe aquí xunto con todas e todos vós, que sodes un exemplo de dignidade, desa marea humana, desa defensa dos nosos recursos e da vida, en definitiva, e que son Suso de Toro, escritor, tamén un dos fundadores do movimento Nunca Máis, xunto con outras centos de persoas de Galiza, e Xurxo Souto. Empezamos por Suso de Toro. De Xurxo Souto escutaremos hoxe moitas cousas, así que xa non te presento. Vas falar ti e a túa música por ti mesmo. Moitas grazas. Está ben. Boa tarde. Moitas gracias por asistirem. O Prestige non foi un naufraxio ou unha marea negra como outras, senón que ten unhas características propias. Probablemente, xunto co desastre da central de Chernóbil, sexa o maior desastre ambiental de Galiza pola súa dimensión. Debemos ter en conta que o Pecio aínda está mergullado, sumerxido no fondo do Atlántico, frente á costa galega, frente á costa europea. Hai unha parte das consecuencias daquel naufraxio que aínda non recibimos. Pode haber no futuro, é probable que no futuro teñamos novos avisos, que nos cheguen novas noticias tristes dese barco enterrado no fondo, mergullado, sumerxido no fondo do océano. Mas non só ten consecuencias ecolóxicas, senón que tivo consecuencias políticas, sociolóxicas, no noso país tamén. Ese desastre que afectou a varios estados europeos, afectou a costa portuguesa, da República de Portugal, a costa do Reino de España, concretamente a costa galega, que temos 1.500 kilómetros de costa, e afectou tamén a costa cantábrica do Reino de España, tamén a costa da República Francesa, tamén a costa sur do Reino Unido e mesmo da Irlanda. De modo que é un desastre dunha dimensión europea, sen dúbida. Un desastre como ese, con esas consecuencias e eses danos ecolóxicos, ten unha dimensión internacional. E é no contexto internacional onde hai que buscar as razóns para comprender como actuou a administración española naquel momento. Naquel momento, a administración norteamericana do presidente George Bush estaba buscando aliados para atacar a Irak, para a invasión a Irak. En aquel momento, o presidente do goberno español, José María Aznar, cando ocorre o naufraxio do Prestige, ele está en Estados Unidos e viaxando por Europa na procura de alianzas para ese ataque a Irak.
É dicer, nese momento, o presidente do goberno español está ausente. Un presidente é un goberno que actúa de forma moi presidencialista, moi xerárquica, onde a toma de decisións sempre pasa polo presidente do goberno, que nese momento, como digo, estaba ausente. Entón, cando ocorre o accidente do Prestige, probablemente para explicar as decisións tan torpes daquela administración hai que entender que tiñan medo a tomar decisións eles pola súa conta. O presidente estaba ocupado noutros asuntos que para ele eran importantes e quen ficou aquí ao cargo da responsabilidade de goberno tiñan medo a tomar decisións. As decisións que tomaron, evidentemente, desde o punto de vista da xestión dun naufraxio, foron torpes. Todos os especialistas, técnicos, mariñeiros, mariños saben perfectamente que o barco tiña que ter sido conducido a un porto refuxio. A actitude do goberno foi eludir responsabilidades e primeiro intentar desplazalo á costa portuguesa para pasarlle o problema de xestión ao goberno portugués. Posteriormente, ante as ameazas da Marina portuguesa, deciden enviálo ao norte cara á costa cantábrico e á costa francesa. A reacción da administración francesa devolveu de novo o barco ás nosas costas. A continuación, mantendo a actitude de non xestionar o problema, senón eludir e enviálo a outras, que as responsabilidades fosen de outros gobernos, o que aconteceu foi que decidiron ocultar os danos políticos, non os danos ecolóxicos, porque os danos ecolóxicos non se podían evitar, había que afrontalos. E os danos políticos foi ocultar que iso existía. A perspectiva daquel goberno era de que o noso país, a Galiza, e a nosa costa, 1.500 kilómetros de costa, eran un lugar que podían permitirse ocultarlle ao resto da cidadanía española, podían dicirlle, non pasa nada ali, ese é un lugar remoto, un lugar lonxe, que está lonxe de nós e non nos importa. Entón, decidiron realmente crear unha cortina que aillase mediáticamente a información. En concreto, a min, personalmente, o que me aconteceu foi que un xornal de Barcelona encargoume unha reportaxe. Eu pensei que era unha reportaxe sobre un naufraxio sen máis, ou sobre unha marea negra como outras que xa houbera nas nosas costas. Ao chegar ali, o que encontrei foi unha muxía, unha libretiña, e o que vin foi, efectivamente, aquelo, a dimensión, diante miña, diante das persoas que estaban ali, real, do desastre ecolóxico tan terrible, tan tremendo que era aquilo. E tamén, ao mesmo tempo, a situación neses días era que o goberno negaba que aquilo que estaba ali diante, que aquilo existise. Bueno, mollei a libreta no chapapote. Bueno, empecé a contar aquí. Empecé a escribir. O que comprendín era que estábamos enfrentando unha ameaza ecolóxica tremenda e que a administración que debía protexernos estaba nos traicionando. Non nos protexería e, ademais, ocultaría o que ocorrese ali. Entón, a única estrategia era a movilización particular de cada quen. En este caso era tiñamos todos que intentar romper o cerco mediático. Iso, afortunadamente, pudémolo facer
en parte, gracias a algúns medios de comunicación que permitiron a publicación das informacións que íbamos enviando algúns e tamén a algo que naquel momento era algo novo e que probablemente aquel goberno non valorou, e era que cambiaran os tempos, mudaran os tempos e tamén as tecnoloxías. E os teléfonos móviles, naquel momento non existían as redes sociais, mas existían os teléfonos móviles, tiñan máquina de fotos, facían fotografías e podían ser enviadas por SMS. E isto foi un elemento decisivo, porque as persoas que se achegaban á costa progresivamente, porque chegaban avisos de que realmente ocorría algo na costa, enviaban fotografías de volta ás familias co que estaba ocorrendo, de modo que pouco a pouco a cidadanía galega e a cidadanía española foi sabendo, en outros estados europeos, foi coñecendo que si existía unha marea negra. Isto, pouco a pouco, isto desencadenou tamén, efectivamente, unha resposta social, unha mobilización que realmente cambiou e transformou a sociedade galega, porque foi o elemento emocional, o elemento de a atitude do goberno non foi o desastre ecolóxico, senón foi a atitude da administración, a que desencadenou na sociedade galega dun modo masivo unha resposta emocional, unha resposta de indignación. Efectivamente, un movimento como foi Nunca Máis, que foi capaz de mobilizar a centos de miles de persoas sucesivamente ano tras ano e a crear organizacións de todo tipo, non nace espontaneamente. Tivo un arranque político, efectivamente, foi o Bloque Nacionalista Galego quen convocou en Santiago a primeira reunión de mariscadores, cofradías de pesca e xente da cultura. Os artistas xogaron un papel decisivo neste movimento. A partir de aí, o que aconteceu foi que esa chamada, esa bandeira, a bandeira galega tintada de negro, foi realmente desencadenou unha mobilización enorme, realmente enorme. Un movimento tan importante que desafiaba a atitude, unha política, unha consigna dun goberno que se encerrara nesa consigna, que non foi capaz de reaccionar. Ese movimento tan extenso na sociedade galega foi unha ameaza, ata tal punto que o fiscal general del Estado interviu directamente, seguindo as ordes do goberno, para culpabilizar a Nunca Máis. Abriu unha investigación creando cargos contra Nunca Máis, que foron imposibles de probar, porque non existía ningún delito, naturalmente. Realmente Nunca Máis foi moitas cousas, alimentouse da enerxía da poboación, de todo tipo, de todos os sectores sociais, médicos, organizados, mariscadores, naturalmente, pescadores, mariñeiros, estudantes, abogados. Houbo coordinadoras de Nunca Máis de todas as profesións da sociedade. E fomos capaces, afortunadamente, gracias a que tiñamos un representante que representaba a Galiza, que era Camilo Nogueira naquel momento, xa estaba naquel momento tamén Ana Miranda neste Parlamento, fomos capaces de encontrar no Parlamento Europeo o que non nos deron no Parlamento Galego ni no Parlamento Español, onde foi negada, onde se nos negou a posibilidade de abrir unha comisión de investigación. Tivemos que vir a Europa, e foi no Parlamento Europeo que nos escoitou e nos atendeu. Foi Nunca Máis no Parlamento Europeo quen conseguiu que se revisase os cascos ou as condicións de navegación dos petroleiros e tamén as rutas de navegación frente ás nosas costas, e que se revisasen outros sistemas de seguridade da navegación internacional. Xa remato dicindo que ese momento de movilización foi un movimento que realmente nos cohesionou a toda a sociedade galega, máis alá das ideoloxías, con distintas posicións de partido, pero foi a defensa e a identificación da sociedade galega co país, co territorio, coa terra e co mar, foi un momento único. Ese movimento de autoorganización realmente creou o seu propio folclore, a súa propia liturxia, a súa propia linguaxe, unha linguaxe emotiva. E realmente unha das persoas que mellor o expresou e o expresa é o compañeiro Xurxo Souto, que é quen vai falar a continuación. Moitas gracias.